que traemos aquí entón hoxe, como digo, é a Fábrica da Luz de Betanzos. Esta é unha fotografía imaginaria, porque creo que cando falamos das realidades concretas o mellor é visibilizalas na súa realidade concreta. Esta é a fotografía concreta dos principios dos anos 1900, unha fábrica de electricidade que está ubicada na Ponte Nova, na beira do río Mendo, no concello de Betanzos. É unha das primeiras vistas coa que nos recibe a entrada a Betanzos e unha das construcións deste tipo de maior simboloxía patrimonial no conxunto do país. É unha obra pioneira, representante da arquitectura modernista de principios do século XX, é literalmente unha obra significativa da primeira arquitectura industrial galega, que é así como aparece recoñecida no DOGA, no ano 2018, nesa declaración de salvagarda que chegou por fin despois dun longo período de demanda social. Tamén teño que poñer en valor aquí do activismo desenvolvido do propio grupo municipal do BNG de Betanzos e que finalmente acabou por canalizar na tramitación a instancias do Concello de Betanzos, en que a Xunta rematou por incluíla de forma definitiva no catálogo do Patrimonio Cultural de Galicia. Por lo tanto, é unha obra Fábrica da Luz, unha construción recoñecida e catalogada como patrimonio cultural, polo tanto, ten un nivel de protección así xa asumido pola propia Xunta de Galiza. Ben, transcorriron 4 anos desde esa inclusión no catálogo de patrimonio cultural, é dicir, dende a protección que xa dende o primeiro momento de forma cautelar ten, e esta é a triste fotografía coa que nos recibe a entrada a Betanzos. Bastante desafortunada. Hoxe, evidentemente, ainda que esta foto é recente, asegurolles que a semana pasada aínda a imaxe é moitísimo peor, a degradación continúa dunha forma alarmante, é unha construción que está xa ao borde do colapso total e do que é a súa perda absoluta e irremediável. Ben sexa por acción directa, de tipoloxía variada, ou ben por omisión, tanto do que é o seu titular, porque isto é unha propiedade privada, evidentemente, o propietario é a actual Naturgy, como tamén por parte das administracións, nomeadamente a que aquí nos ocupa, que é a autonómica. Está claro, á vista dos ollos, que a titular, Naturgy, non atendeu as demandas da Xunta de Galiza respecto das intervencións prioritarias que aparecen xa reguladas no DOGA que antes mencionei, de decembro de 2018. Ali xa se indica que a titular ten que tomar medidas urxentes para evitar o progresivo e preocupante deterioro, indicando como prioridade a consolidación da cuberta e dos peches para logo, posteriormente, elaborar un proxecto integral de conservación. Como tampouco a titular está a respetar o enunciado no Diario Oficial de Galicia sobre riscos e ameazas sobre este patrimonio, insisto agora, declarado como parte do catálogo do patrimonio cultural. Di que os principais riscos para a conservación do edificio son a falta de uso e a ausencia de labores de mantemento. A protección legal en virtude dos seus valores culturais estímase unha medida acaída para a súa salvagarda e evitar a súa desaparición. Se ben require de actuacións urxentes para frear a súa deterioración. Isto, a luz de ano 2018 e no 2022, en absoluto se lle deu cumprimento. A respecto da conservación, das obrigas de conservación, tamén di o Diario Oficial de Galicia que as persoas propietarias, posuidoras ou arrendatarias, e en xeral as titulares de dereitos reais sobre o inmoble, están obrigadas a conservalos, mantelos e custodialos debidamente e evitar a súa perda, destrucción ou deterioración. Insisto que nestes 4 anos a súa titular, a titular da finca, General de Edificios e Solares, que é a división inmobiliaria da antiga Unión Fenosa, hoxe Naturgy, non tivo tempo para dar cumprimento ao mandato da Xunta, mas si tivo tempo, e diñeiro, como non, para tentar conseguir o seu obxectivo, e é avanzar no interese especulativo a partir da edificación inmobiliaria fronte á conservación patrimonial. Estamos ante unha promotora dun parque de vivendas que, segundo as normas subsidiarias que regulan agora mesmo o urbanismo en Betanzos, porque aínda está pendente da aprobación o novo Pexón, seguen a recoller ali unha urbanización, malia ser identificado
polo POL, polo planeamento de ordenación do litoral, como unha zona plenamente inundável. Semella que aínda seguimos sen querer aprender, temos Sada ben perto para saber que aconteceu coa construción de vivendas en zonas claramente inundáveis de principio, e aquí parece que seguimos aínda con ese mal hábito de seguir patrocinando urbanizacións en lugares catalogados como zona plenamente inundável. Ben, en calquera caso, o interese inmobiliario especulativo fronte ao cuidado, a conservación do patrimonio demostrouse xa en plena fase de catalogación cando Naturgy solicitou ao Concello de Betanzos unha licenza para demolelo directamente. Este é o interese polo patrimonio, que atinadamente por parte do Concello lle foi denegada. Mais tamén avanzou no interese, no obxectivo, presentando a empresa titular da finca un recurso contencioso administrativo do que se desprende que se dirixirá á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para avalar esta licenza para derribar este ben catalogado que tanto lle molesta para as súas intencións especulativas. Non sabemos cal é a resposta da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, por iso é de máxima importancia que entendemos sexa un representante desta Dirección Xeral e, se non, o máximo representante da Consellería de Cultura, que é o propio conselleiro, que nos dea resposta a isto. E todo este proceso, entendo que obscenamente, facendo caso omiso ao recollido no propio DOGA, nesa catalogación de salvagarda, onde di que a protección do ben implica que as intervencións que se pretendan realizar quedarán subordinadas a que non se poñan en perigo os valores que aconsellan a súa protección. Ben, vimos dúas fotos e quedanos a terceira foto. E a terceira foto é a que está pendente de tirar. E todo vai depender de onde quere colocar o foco a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, é dicir, o Goberno da Xunta de Galiza. Nunha foto da Fábrica da Luz recuperada e conservada como corresponde ao noso patrimonio xa catalogado para o efecto, para o conxunto do pobo de Betanzos, para outra entrada que desde logo merece Betanzos e para o conxunto da cidadanía galega, ou simplemente unha Fábrica da Luz derrubada, desaparecida da memoria patrimonial local e galega. Por iso traemos esta pregunta, que está registrada xa hai moito tempo, que non foi respondida por escrito, e por iso a recualificamos agora como pregunta oral. Que medidas ten activado a Xunta de Galiza, como valora esta situación de grave risco de perda irreparável da Fábrica da Luz de Betanzos? Moitas grazas.